Pois, moi bo día. Fomos reducindo números, pero non importa tanto a cantidade como a calidade, como ben veredes, e como falamos daqui nestas xornadas. A Academia, por suposto, agradece infinito a vosa xenerosidade a hora de prestar o voso tempo, o voso pensamento, a vosa capacidade de análise e o voso espírito colaborador, que é o que, bueno, a Academia procura, que colaboremos para construirmos un futuro posible e mellor. E, por suposto, bueno, tamén grazas ao persoal do Pazo, á Diputación da Coruña, á GADIC, e a persoas que son as fundamentais tamén para estas xornadas, que son os responsables de mesa. Entón, tanto a Pili, bueno, está Neves en representación, que tivo que roer o oso de traballar nas conclusións, que non sempre é doado. Moitísimas grazas polo teu esforzo e pola túa xenerosidade. Luma Gómez, que tamén levou moi ben, creo, unha mesa complexa. Entón, moitas grazas, Luma, e, por suposto, Xavi, tamén. Vamos che poñer de posto residente, moderador de mesas de debate. En fin, levémoslo con bo humor. O secretario e a presidenta estivemos na elaboración das conclusións, pero realmente o protagonismo desas conclusións é o falado aquí e a aportación das moderadoras e o moderador de mesa. Para concluir, porque sempre o colectivo é moito mellor que o individual, o onanismo está pasado de moda, vamos poñer en común estas conclusións para que todas e todos vos fagades tamén as vosas achegas, correccións, suxestións, para que realmente, pois, o obxectivo que saiamos o máis satisfeitas daqui co traballo realizado e coas conclusións que, por suposto, van ser presentadas diante de quen corresponde que sexan presentadas. Tedes a garantía, como sempre. Entón, por favor, Xavi, que é o que sabe conducir mellor a máquina, empezamos. Sí, no, unha cousa importante para a miña saúde mental. Como vai haber correccións, por favor, non todos ao mesmo tempo, deixademe escribir e logo pedídeme, porque senón, e non podo, vai ser unha tolemia e voume enfadar, entón, para evitar estas cousiñas, non? Entón, isto é simplemente un bosquexo. Vai haber mala redacción, vai haber cousas que estén incompletas ou non comprensibles, pero do que se trata é que pensemos aquí e agora, entre todas e todos, e mellorar para ter un documento final. Entón, se atopades, se hai mala redacción e todas as cousas, non é o punto final, é un lugar de partida, vale? Entón, vou comezar, ainda que xa, non sei se o vedes ben, máis ou menos, isto é o máximo que podo agrandar aí, vale, bueno, vou ler igualmente. Estas conclusións parten de establecer a necesidade de crear un novo paradigma non baseado exclusivamente en criterios cuantitativos, senón ter en conta aspectos cualitativos cuxo obxectivo é poñer o público como elemento vertebrador das artes escénicas en Galicia. Vamos punto por punto. Vamos a ir punto a punto, vale? Como vedes, sí? Eu cumpro co que se me pediu. Sí, non, totalmente. Eu cumpro co que se me pediu. Veña. Entón, eu suxiro que despois dese non repitas a preposición en. Vale, perdoa que... Non baseado en criterios cuantitativos, senón en ter en conta. En ter en conta, perfecto. Moitas grazas. Por favor, falade todos con micro. Vale. Como vedes, algunha cuestión? Ese é o punto central do... Vamos, A presentación. A presentación, non? O obxectivo vedes claro como o pensamento central de todo o que vai vir despois?
A mí me parece que poñer o público como elemento vertebrador parece que é o único elemento vertebrador. Non, E debería poñer o público como un dos elementos vertebradores. non, é que isto falamos. Algo que vertebra é un eixo que une partes, en puridade. Entón, bueno, podemos buscar outra palabra. Pero pode haber dous ou tres eixos. Quero dicir que non, eu penso que non é o único, pode ser un elemento vertebrador, pero non solamente mirado o tema desde o punto de vista estrictamente do público, quedan elementos vertebradores fora do campo de visión. Respondendo a iso, creo que o elemento que vai artellar todos os demais aspectos das conclusións, quero dicir, a nivel espazos, a nivel creadores, creadoras, a nivel administración, é dicir, como punto no que debe, como que hai que facer toda a incidencia. Para resolver este problema, eu simplemente poñería entre como e elemento un. Ah, vale. Un, dos. Sí, sí, un Simplemente como un elemento vertebrador. Entonces, aí podes saber máis. Desde outro análisis. Así? Védelo ben? Perfecto. Avanzamos? Concordamos? Vale. O aspecto que quedou patente nestas xornadas foi a diversidade de realidades que ten o noso país en termos de público, creación artística, situacións administrativas, realidades espaciais. Foi como ese punto que saiu en todas as mesas que atopamos, que vimos moitas cousas, a imposibilidade de definir o concepto público, a imposibilidade de ver unha realidade única administrativa, as dificultades que ten cada espazo, etcétera, etcétera. Foi como un elemento que, a parte do público, que xurdiu a imposibilidade de definir. E tamén non ten que ver co cuantitativo, senón co cualitativo. Vale. Continuamos? Vedes algo a mellorar aí ou ampliar? Como, perdón? Espera. Creacións artísticas. En vez de creación artística. Perdón, En creacións artísticas. perfecto. Ese tipo de cousas está ben porque o que decía dos erros e demais, que logo ao final, se non os erros ortográficos van a ser conxuntos, se non. Unha cuestión. Realmente este é un elemento diferenciador do teatro en Galicia? Ou isto non ocorre en todo o mundo? A diversidade. Quer dizer, é que non é así en todas partes. As diversidades artísticas en termos de Por público. exemplo, a microfundismo que temos en Galicia é un elemento, igual que a lingua, vertebrador, constructor da realidade escénica galega, tanto o galego como a multiplicidade de concellos, de espazos. Creo que é unha realidade moi específica. Mellor non ben recollido, hai que poñer iso, non? A especificidade xeográfica e lingüística hai que poñela, mellor aquí, neste apartado. Pero tamén isto de un aspecto que quizás sea introductorio, o van a entender coa seguinte, tendo en conta a seguinte punto. Claro, eu penso que sí. Claro, é que a mí me dá a sensación que é como unha frase como que, no, pues no mundo somos diversos, no? Pero iba enfocado claro. que somos, Pero... que aquí en Galicia, despois de todo o que quedou nas mesas, iba patente o da diversidade. Claro, eu entendo que se poñemos ese tipo de frases, ao mellor sí que había que detallar un pouco porque somos diferentes do teatro vasco, por decir algo, non? Si realmente os somos diferentes, si eles teñen outro contexto, non? Non sei. Teñen. Teñen outro contexto. Pois digamos a diferencia, non? O sea, realmente, pero non sei se está debaixo do que non aparece na pantalla, non? Pero bueno. Contexto, e por engadir contexto xeográfico, por exemplo, contexto xeográfico e lingüístico, poñelo, e con iso xa crea unha especificidade en relación a Galicia? Por poñer algo específico. Vale, vou non poñer, vale? Parece vos? Sí. Vale, continuamos. Isto vai rápido, Sí.
Bueno, va a ser decir eso y no. Por que falaches? É así, é verdade. Para atender a todas estas realidades diversas, fíxose evidente un estudo inmediato sobre a situación de cada espazo escénico partindo de cero, tomando en consideración aspectos técnicos, accesibilidade, recursos, feito por especialistas no seu campo. Isto surdiu dunha pequena frase, que conto, aparte diso, de comenzar de cero mirando, facendo non dos estudos anteriores, sino en termos cualitativos, ver como está cada espazo en termos de accesibilidade, dotación, o público, é dicir, e que o fagan non só xente da GADIC, sino especialistas nos seus campos. Incluso podría haber hasta sociólogos facendo isto, no sentido moi concreto, a realidade espacial, que ao final é o que vertebra un pouco toda a exhibición. No? É controvertido, pero... Sí. Os dous, Carlos. Eu entendo que o estudo non existe, entón fixose evidente a necesidade dun estudo. Sí. Dun estudo. Así? Tamén poñer a todas estas realidades diversas, non hai que poñerlo en plural. A toda esta realidade diversa, sé plural. Vale. Hai realidades, non? Non é plural. É unha diversa, pero estes son diferentes realidades que non están comunicadas nin teñen nada que ver. O sea, a diversidade de públicos, de creación... Claro. É plural. É plural. Por eso está en plural, Facemos un control Z, non? Hai moitas realidades diferentes. Claro. Maravilla, el Word. Isabel. A mí este me parece crucial, este aspecto. Entonces, e como pensando en que ademais as conclusións van a ir ao GADIC e á Deputación da Coruña, non podíamos encargarlle xa o estudio, decir a quen responsabilizamos que realicen, que patrocinen, vamos, ese estudio. Porque se non van a ler isto, dice, bueno, xa a Academia fará o estudio, non? Non. O que pasa é que tampouco nos queríamos plantexarnos que o faga o GADIC. É dicir, o GADIC xa ten feito estudios que non valen. No? E aquí, sobre todo, o que se falou é de implicar a tanto aspectos técnicos, públicos, programadores, compañías, houve o ofrecemento do observatorio, ou seja, tamén estudosos, quero dicir, por eso deixamos así un pouco, porque poñelo en marcha, estamos aquí a xentes que... Que non se recaian que o que fagan é dicir que xa hai un estudio que o complementa. Claro, que vai ser a resposta que van dar. Partir de cero e será realmente outro tipo que non é cuantitativo, sino outras cousas. Ver a realidade, non só os números. E unha cousa intermedia que diga que debería contar co apoio das institucións culturais responsáveis. Poñendo ao final. Eso está no punto de abaixo. Xa está. Sí, abaixo lle metamos así un tasca en xeral. Podemos logo volver atrás e agora vamos a eso e logo vemos no fío total. Sí, se nos quedou algo no... En modo Stanislas que vamos ahora a suceso, vale? Continúo entón, parece vos? Vale. Este estudo debería facerse nun prazo de 3 anos máximo, a partir do cal faise preciso crear un pacto entre asentes creadores e programadoras e xestoras culturais. Carlos. Non entendo o antecedente de cal. Parece que é o prazo. Este estudo debería facerse nun prazo de 3 anos máximo e a partir del... A partir de? A partir de... Porque xa non parece que o prazo. É a partir del. Sí. Sí, notaba aí que faltaba algo, sí.
Aquí na cuestión dos prazos tamén falamos de poñelo en común, porque creemos que ten que ser a curto, medio prazo, pero que é un traballo inxente. Entón, de alguna forma pensada, pero arbitraria, pensamos nos 3 anos. Pero se vos considerades que este prazo se escapa dos obxectivos ou non é posible ou é posible, bueno, isto tamén nos interesa as vosas aportacións. Pensemos en termos políticos, a Xunta quedanlle 3 anos, as diputacións quedanlle 2. Seguramente vai ter máis intención de onde facelo a Diputación da Coruña que a Xunta. Eu iríame a 2 anos, que o mellor depois non o respetan, xa sabemos tamén como se toman os prazos nestas cousas, non? Pero baixaría a 2 anos. Sí? En lugar de máximo pode porse aproximado. Un prazo aproximado de 2 anos. Que despois pode ir a 3. E eu dicía se aquí se pode acrecentar no final co apoio das institucións culturais, non das entidades de programadores, os axentes, senón que se envolva a administración. Pero, podes, como dirías? Nun prazo aproximado de 2 anos ou sen aproximado. E sen máximo. Sí. E a partir del faise preciso crear un pacto entre axentes creadores e programador, axentes creadores. Sí, aquí debería haber unha coma. Sí, quita primeiro, E programadores. Claro, son como, queríamos facer como dous... Aí é importante destacar isto. Pois entón pon axentes de creación e programación. Bueno, pois pareceme perfecto. E xestores culturais co apoio imprescindível das administracións, con responsabilidade na cultura. Pero, momento que isto, ás veces... Sí, a irresponsabilidade neste caso. Sí, pero que hai que lembrárselo. Sí, que está no Estatuto de Autonomía. Xa yo imos lembrar, non te preocupes. Co apoio imprescindible, non, arriba había un ble, entón para que sexa todo igual. Sí, ble. É que é reintegracionista. Non, son reintegracionista, mas BEL tamén é normativo. Imprescindible, perdón, das... Non, aí non. Entre axentes de creación e programación, quita co apoio. Corta. Please. E imprescindible tamén. Entre axentes de creación e programación e xestores culturais, xestores e xestoras culturais. Xa tes allá a seguir. Bueno, sí, quito. Pero antes, cando definíamos programadores e xestores, porque dentro do colectivo hai xente que se identifica como programadores e outro como... Está ben. Xestores. Entón, a coordinación é diferente. Entre axentes de creación e programación e xestores culturais. É global. Inclúe todo, non? Pero a idea de non engañen ya hai xestores. Creación de proxectos, non creadores de textos, creación de proxectos. Axentes de creación... Pero quitarlle xestores. Xa queda dentro da programación que se está os xestores. Entón, aí é onde iría co apoio... E aí iría co apoio das institucións, como dixemos antes, das administracións responsáveis. Con responsabilidade. É iso, das administracións con responsabilidades culturais, ou no ámbito da cultura. Cultura está repetido, non? Vale. Ok. Vale. Administración falta un S. Falta un S. Vale. Bueno, creo que esta frase non hai problema. A partir deste estudo hai que traballar nas seguintes liñas. Esa... Concordamos, non? Quítalle el grego. Ostras, isto o corrector sempre... Perdoa. Isto o corrector xa sabes que o que fai. Vale, pois vamos punto a punto, que ao final foi coller todas de todas as mesas e veíamos cousas que se repetían e intentar facelo nunha soa frase me pareceu máis complicado, de feito. Sobre todo para que se entendan.
Neste punto é imprescindible poñer en valor e atender as necesidades específicas do papel de intermediario das programadoras e xestores culturais como axente activo da mediación cultural. Isto ten que ver coa revalorización do papel e da importancia que teñen, que lle quitaron atribucións, que teñen situacións administracións nos que teñen que pagar do seu peto moitas veces habitacións en feiras para estar sós, viaxes que non contemplas as xornadas de fin de semana para... É dicir, que hai que facer un traballo administrativo que en relación á especificidade das artes escénicas, non? Está mal redactado, vexo xa erros, pero este para nós será moi importante, non? Atendendo algo que se dixo na segunda mesa. Non, é necesario. Tiralle o acento ás necesidades. En galego non leva preposición. Sí. Atendelas. Sí. Eu que quitaría neste punto. É imprescindible poñer en valor. Punto 1. É imprescindible. Empezar con é imprescindible. Claro. Con acento. Entón suben é imprescindible para arriba e todos poden ir en infinitivo. A partir deste estudo é imprescindible traballar nas seguintes líneas. Poñer en valor, significar... Espera. Para o intermedio das programadoras e xestores culturais como axente activo da mediación cultural. Aquí habría que poñer das dos programadoras, si estamos empregando esa forma, lóxicamente, non? O ponto do femenino e son persoas. Pois, a mí me da igual, eso non vou entrar. Eu normalmente utilizo o femenino por persoas, para evitar repeticións. Xa estamos noutra etapa. Pero había antes, entón... no, que se quitou, é verdade. Quitouse. Programadoras e xestores. Na primeira aparición con persoas e despois xa vai todo femenino. Las persoas programadoras e xestoras. Das persoas. Despois todo femenino. Vale. Vale? Como axente... No, axentes activos. Axentes e activas. Non, un axente activo. O axente activo, eso. Concordancia. Pero activos. Na mediación cultural. Este era o obxectivo deste primeiro punto, non? Que a revalorización, que creo que é algo que fixe moito fincapé, que se está perdendo o seu valor na programación, no seu criterio, bueno, en todas as atribucións. E que parece que é unha figura en vías de extinción, que é un perigo tamén... Se queredes engadir para... Vale. Significar o valor do espazo teatral para a cidadanía, no sentido de que isto naceu por un espazos incómodos, que non, como decía Belén, o do rito, que ten que ver coa vestimenta do rito, non só co rito, sino como ten o cura a sotana, non? Tamén. Entón, para nós era moi importante que a partir dese estudo de incluso ver como están as butacas, como o frío, non? Por iso non é simplemente número de persoas que van aos espectáculos, sino como están os espazos, significar o valor do espazo teatral para a cidadanía. Evidentemente, o que queríamos é que a partir de aí, desto que xeral, cada espazo terá que facer a súa forma de entendelo. Evidentemente non é o mesmo o Concello de Carral que Vimianzo, terán cousas diferentes, non? Pero hai que facer ese estudo en base a estas líneas. Vale. Desculpa, vou volver ao punto. Non será ben... Non fala que fala. Non é micrófono. Non será ben se eso o expoñemos, porque existe ese perigo de extinción, digamos, non? Da figura do programador como realmente axente de mediación.
dicilo, ante o perigo ou ante detectada a evidencia de, non sei, dunha... do seu desaparecemento. Desaparecemento ou de perda de valor no proceso, non? O sea, de significar que está pasando algo e que necesitamos tomar medidas, non? O sea, sí. Que me parece que queda así como que, vale, sí, sempre está ben facer iso, non? Pero quizás agora, ante as previsións, fagase máis, non sei se me estou explicando ben. Se vai así, conxuga o infinitivo, detectarmos. Sí. Para detectar a perda do seu valor, non? O mellor do valor do colectivo, do mundo. Máis que a perda do valor é como que a desconsideración... Claro, non o perdeu, é que non se lle dá. É que non, exacto, é que non se lle... Sí, pero se fala en algún punto da consideración, non? Sí, es este. É que se lle retira, que se ignora, que se... Por iso antes non quedou reflexado na redacción, porque isto é en vistas a que tamén nos pasa a esos programadores que nese mapa que vai a salir, a realidade é que cada vez hai menos programadores. Entón, ese punto é poñeros en valor, de que por reclamar que en todos os espazos haxa programadores ou xestores, que a xestión non sea externa ou que os políticos non teñan en conta a nosa xestión. Claro, pero ese motivo, eu creo que en certa medida ten que quedar. Por iso foi o primeiro punto e elixir a mesa. Claro, ante esta situación a necesidade de facer isto. Poña cultural tras detectarmos a progresiva perda de valor. Exacto, pues exacto. Pero que non perde o seu valor, conserva, ou non se lle dá. Entón, eu diría, tras detectarmos que non se está a dar o valor que merece, que ten no proceso cultural. Ou que xa non se está... Ante o deterioro do valor, o sea, da consideración do seu papel... O deterioro da súa... Que? É unha certa desconsideración, a veces que se falou na xornada, incluso dentro do sector, non? Unha distribuidora me dá un... E poñer iso a desconsideración. Entón, que decir, ante esos perigos, non? E xa non falemos da esfera política ou da falta de políticas culturais no que non aparece iso. Que non está a ser considerado. Tras detectamos que non está a ser considerado o seu valor. A desconsideración. Eu creo que deberá ir ao principio da frase, o sea, ante esta situación, poñer en valor e atender a necesidades... Pero relatemos esta frase para logo corto e pego para o inicio. Mellor a falta de consideración. Pero mirade que, tal como está redactada a vida, a partir deste estudo é imprescindible traballar as seguintes líneas. Esas líneas estás poñendo poñer, significar, diferenciar. Se partimos da causa, entón terá que poñer en valor porque pasa isto. Sería aquí recollido ao final. O sea, que ten que vir como unha pesquisa, eso ten que ser entón consecuencia dunha conclusión do estudio que se vai facer. Non. A partir deste estudo é imprescindible traballar nas seguintes líneas. Poñer en valor, significar, pero por que queremos poñer en valor eso? Porque a figura do programador non nos están tendo en conta todavía que para a causa detrás de cada unha. Que queríamos poñer a nivel xeral e eso cada realidade tan diferente seguramente que son como análise destas líneas. Por iso quedou así global. Sí. Non é tan o caso particular, sino liñas concretas. Hai un problema xeral de desconsideración do traballo, o sea, de traballo ou de non ter o traballador para facelo, o sea, vamos a ver, nos concellos todo o mundo asume que ter un asistente social ten que haber, non vai haber, ou un arquitecto municipal, pero que haxa alguén que traballe no ámbito cultural, bueno, vamos a ir tirando, sí. É imprescindible. Entón, que pasa? É que non o teño, pero que se me xubila, tampouco me vou apurar moito a repoñelo. E se iniciamos con devolver o valor... Eso é unha situación xeral, non? Como que o tivo e agora... Pero eu creo que o valor nunca chegou a ter totalmente... Tampouco nunca temos moito. Pero agora... Detectamos a falta de consideración do seu valor no proceso cultural.
detectamos que a falta de consideración e por eso propoñemos poñer en valor. O progresiva falta de consideración. Bueno, son como cuidades. A razón de cada un deles a seguir. Claro, é o que... Pero sabes que pasa? Que implicaría en cada unha desto, en Poñer cada o liña, motivo. poñer o motivo. E eu creo que as Queda realidades son tan diferentes farragoso. que para min me parece que de repente unha persoa pode lelo e decir, pero este non é mi caso. En cambio, unha idea xeral, cada un dirá, bueno, pues isto pode... Xa, pero claro, que a veces a idea xeral se quedar pois no que é sempre, quer decir. Pero son ideas xerais e concisas, non? Claro, a ver, non vamos presentar isto sin contextos. Se pos poñer en valor, xa se supón que é porque non o ten. Exactamente. Entón eu creo que a explicación sobra. Bueno, é que senón despois chegas a significar o valor do espacio teatral tras detectarmos que os espazos non están... Claro. Entón pode ser infinito. Sí, sí. Claro, por eso digo que poñer as causas que... Porque poñer en valor creo que xa explica que non estamos valorando, non estamos ocupando o lugar que debería ser. Efectivamente. Eu creo que xa o encerra, pero bueno... Perdonad, entón fago aquí unha crítica ao maior. Entón deberamos empezar isto dicindo, nas xornadas detectaron estes problemas. Entre eles, a falta de consideración plin. Por lo que recomendamos un estudio, e en base a ese estudio facer estas liñas. Pero quer decir, non estamos facendo unha proposta aí, non estamos poñendo unhas conclusións, en definitivo. Ou si? Como? Que concluir, claro, aí estamos propoñendo, non? Estes puntos son propostas. De traballo, sí. Pero pasan as conclusións que se sacaron durante as xornadas. Pero é que a conclusión que se sacou é que tal realidade tan variopinta que o primeiro que hai que ter é un estudo que analice os casos para chegar logo a pactos posteriores. É dicir, que o imprescindible a día de hoxe é entender a multiplicidade e logo xerar un espazo de encontros que logo vai vir para como cada espazo ten que actuar, que tipo de mediación, os procesos... É dicir, é atender non dende a xeralidade, sino dende cada espazo, ir espazo a espazo. Ir ao específico, non? Claro, entón, a mí me dá a sensación que estamos deixando entón que ese é o estudio que nos lance as conclusións. No, porque se o estudio de casos nunca te dá conclusións, ou te dá os casos. Entón faltan máis conclusións. As conclusións van ser despois, evidentemente. Entón a min faltan máis conclusións do que se falou antes. No, pero conclusión non tiene que ser conclusión de qué conclusiones sacamos de aquí. Pode ser un plan de acción, non necesariamente qué conclusiones temos. E casi sempre aquí sacamos un plan de acción, que son as conclusións. É que normalmente o que se presenta é a acción necesaria en vista do debatido aquí, porque sempre hai grados de acordo, a ver se me entendedes ben. Estar completamente de acordo, non hai ningún punto así claramente consensuado. Entón, por iso, accións que son amplas, que son diversas e que son concretas para cada tal. Iso é o que pretendemos desde a Academia presentar sobre todo as administracións e as asociacións que nos acompañan en todo este proceso. Entendes a sutileza do... Claro, a ver, que me poño na pel de que lea estos a desgano. Non, pero non, temos moito cuidado de contextualizar as cousas. Eles van dicir, que conclusións saliron dali? Non lle estamos dicindo, o sea, é que somos diversos e tal, por eso tamén eu dicía ao principio, e con diversos, que diferencia somos co resto, o sea, que particularidade ten o teatro galego, no? Que realmente sexa significativo e haxa que traballar nel. Ben, Carlos, liches as conclusións das anteriores, por iso sei que estabas tamén na máquina, e sabes que ten que ser algo breve, que logo presentas na presentación en despacho, explicas, contextualizas e intentas, bueno... Se nos vamos a un documento enorme, xa fan así.
Eu non dicía enorme, dicía que, o sea... Pero explicar todo isto é que, a ver, tío, das notas foi estas xornadas de verdade con diferenzas que tiveron máis chicha hasta agora. Entón, a hora de elaborar isto, tomamos esta cousa de intentar ser, exacto, esquemáticos de algún xeito, porque senón incluir a explicación de cada... nos hai un documento moi grande, de verdade. Sí, creo que hai un paso interno, o sea, creo que hai unha medida intermedia, penso, pero bueno. Nada, unha cousiña a modo de exemplo, por si vale para algo, nós unha vez en Escena Galega que fixemos unha proposta de subvencións, fixemos unha introducción que eran como 10 follas. E despois viña a proposta, eu lembro cando levei, bueno, mandouselle, pois cando fun ali, dixeronme así, como para confianza, vaya ida de olla a introducción, e que por supuesto non leímos. Claro, que fomos a ver, como queredes, pero que con eso hai que ter cuidado, porque además se vas ir ali, sí, claro, canto máis conciso penso que é mellor darlle as cousas máis... Estamos de acordo nesta... Carlos, non te sintes moi incómodo con esta decisión? Pero sí que parece que bota de menos o impacto de, coño, estes son os problemas. Que non hai por que detallarlos moito, igual de detallados que están aí esos, non? Non sei, pois os públicos son, detéctase que os públicos son diversos, o que non se traballa suficientemente na captación de novos públicos, o sea, o que sexa, pero sí, 5 ou 6 frases potentes que este é o problema, e propoñemos traballar para... E agora propoño acabar o documento e ver se realmente hai unha carencia forte que detectemos, de acordo? E lembramos que falamos de ir primeiro o documento e logo volver atrás e consideramos dentro da totalidade facer algo máis, non? Por iso, para avanzar e non enrocarnos a veces en algo que de repente dices, hostia, o leo entero e é como, funciona. Funciona. Entón... Quítale unha C a desconsideración. Vale, pero aquí hai unha cuestión que quedaba en actividades de mediación cultural porque detectamos... quero decir, claro, porque si non hai que explicar todas. Isto é o problema. Ese é o gran problema, creo eu. Significar o valor do espazo teatral para a cidadanía. Cada espazo nos aí detectamos que ten moitas opcións. Dende o coñecemento da historia do seu propio teatro, como dende que se empregue o teatro para que cada un, bueno, o significado, a mí impactóme moito cando onte se contou o de Vimianzo, non? Ese espacio que si es de ellos yo no voy, pero si es mío, sí que voy. Entón é como moi curioso, eso, cada espacio é distinto. Carlos, ojalá tú dice yo el de Foz, ¿no? Y Foz diciendo, Dios mío, es que no me van a eso porque lo asocian al baile. Entón, o valor simbólico que ten cada sitio, non? Me parece que hai que traballar sobre iso, xerar valor simbólico sobre os espazos como elemento vertebrador, non ni sequera como público, sino... Pero eu poñería significar o valor do espazo teatral para a cidadanía e tratar de que alcance un valor simbólico. Es decir, para ampliar. No, para ampliar no. Crear. Utilizar algo que diga o que se quere. Conseguir. E de significar o valor do espazo teatral para a cidadanía. Sí, non é moi... Bueno, ese é o concepto que se dá en xestión, que é el misión de Brigner, pero... É o concepto que cada espazo debería ter a súa misión, a súa contorna... Isto ten que ver moito con Brigner, de la misión de cada espacio, el que ahora en cada momento que vai cambiando. Tampouco quería poñerme teórico con iso, non? Significar recolle. Bueno, vamos a avanzar. Garantir o encontro cultural a partir de prácticas inspiradoras específicas. Perdón, esta que está importantísima. Diferenciar claramente o valor cultural do produto de entretemento. Que é algo que trouxo, que se estaba aí todo o rato,
que evidentemente a cultura ten que entreter, evidentemente está aí, pero que o entretemento, produto de entretemento e o valor cultural, me parece... Non entendo, porque diferenciar entre dúas cousas, entón, diferenciar claramente entre o valor cultural e outra cousa. E o produto de entretemento... Ou resaltar o valor cultural do produto de entretenimento. Non, é diferenciar o que ten o valor cultural, o que a palabra cultura non, pero que ten un valor cultural e o que ten simplemente un entretemento. Entón tens que por entre. Diferenciar claramente entre o valor cultural e o produto de entretenimento. Se lo digo en todas as mesas, non? Que era o peligro entre cultura e entretenimento, que non ocio, porque cultura tamén se pode ver como ocio. Entre o valor cultural e o produto de entretenimento. Claro, que si estábamos falando moitas veces deste... Es que me llena el teatro un monólogo de... Pero por que o valor non é produto cultural e produto de entretenimento? Pregunta. Non entendo. Sí, pode ser... A mellor a palabra valor. Si é como que sabemos que... O produto é raro. É que, se falamos de teatro, mellor hai que diferenciar claramente o teatro como valor cultural ou como produto de entretenimento. Exclusivamente de entretenimento. Claro, ou exclusivamente de entretenimento. Claro. Non, pero por un antecedente. Diferenciar claramente no teatro... Non. O teatro, non? O teatro como valor cultural ou como produto... Ou como produto de entretenimento. Como, perdoa, Carlos? Cultural ou cultural. Sí? Ou como produto de entretenimento. Que o que todos apuntábamos que era o peligro. Vale? Así? 4. Garantir o encontro cultural a partir de prácticas inspiradoras específicas de cada contorno. É complexo porque falou Roberto Pascual disto, as prácticas inspiradoras, no sentido... Pode ser complexo de entender. Eu sei o que me estou a referir, ou nos estamos a referir, pero a ver como entendedes vos. Quen se encontra? Garantir o encontro cultural de quen? De creadoras, axentes creadoras e público, por exemplo. Es que non se entende ben. Claro, é que teño medo que non se entenda. Non se entende. Isto se refería a Roberto Pascual a contactar, ter en conta e facer traballo, digamos, de campo coas asociacións locais, como as AMPAs ou asociacións de veciños ou o que fora, non? En cada contorna. É dicir, el o facía en Ribadavia, pois isto facelo coas asociacións que haxa en cada sitio. De algún xeito é un traballo de intermediar, de mediar. El resumino moi ben, que era crear comunidade para garantir os direitos culturais, pero unha, direitos culturais agora mesmo dúas palabras que queiman, entón intentamos evitar, e o de crear comunidade non quedaba, non víamos que quedase suficientemente claro, pero sí é certo que non se entende. Sí, non, eu sei, non é? Como? Garantir a relación coa comunidade a partir de prácticas inspiradoras específicas de cada contorno. Eu faría tamén como fixemos no anterior, garantir que o teatro, garantir o teatro como encontro cultural a partir, non? O encontro cultural tamén é encontrarnos nunha biblioteca, é dicir, non? Eu creo que así non se entende. Non. A cuestión é como, por exemplo, sin que cueste un duro para as compañías, así de claro. Que ti vertebres, de repente, que nos pasou, contei o caso de Málaga, que se nos pediron o texto, un club de edificio, unha performance sobre o texto do monólogo de Esther, antes da función, e aí tiñas a xente que lera o texto, que logo houve un coloquio e ao mesmo tempo os pais das persoas que representaban que foron público. Se creou unha sinerxia cultural moi concreta e que a compañía non lle costou nada, non tivemos que ir nin máis que enviar o texto vía PDF. Entón, buscar esas prácticas que o teatro como encontro.
Pois então eu diría, Pero encontro cultural é moi abstracto, non recolle nada do que estás dicindo. Ou senón empezaría a propiciar prácticas inspiradoras, es decir, en cada contorna que garantan o encontro cultural. Porque o encontro cultural recoller aí o encontro cultural, cando falábamos na Versa, tamén era basado en implicar a cidadanía. Se a cidadanía implícala, e podes garantir públicos. Pero ao mellor non se está explicando. Queda, sí, coxo isto. Ten moito que ver co que dixo Diego tamén onte que falabas diso, non, Diego? Ti? Sí, pues. Por iso Diego dixo... Sí. Entón, Diego, ti como redactarías? Perdoa. Para min, garantir a relación coa comunidade, incluso a relación coa comunidade cultural, que é un concepto totalmente aceptado e ainda válido, digo ainda porque cada vez se nos cambian, garantir a relación coa comunidade cultural do contexto máis próximo, ou mellor, quizás, non sei se son moderna, a partir de prácticas inspiradoras específicas. Entón, un contexto máis próximo... Específicas de cada contorna, para min, non ten moitos específicas para cada contorna, adaptadas a cada contexto. Do contexto máis próximo é un pouco perifrástico. Comunidade cultural inmediata ou comunidade cultural próxima. Vale. Próxima. Máis próxima. Garantir a relación coa comunidade cultural máis próxima a partir de prácticas inspiradoras específicas de cada contorna, para cada contorna ou específicas. O axeitadas para cada contorna. El para es un finalizador, claro. Para cada contorno. Aquí sí que queríamos un pouquiño que cada espazo detectase, falamos de cousas como, por exemplo, imaginade que un espazo ten unha espectadora embaixadora. Entón, claro, eso, por exemplo, hai un espazo que ten unha, falábamos, unha persoa que teña unha persoa embaixadora do espazo que poida ter unha entrevista despois, 2 días despois, telematicamente coa compañía, despois de ter visto o espectáculo, e que esa persoa escriba algo para no pobo dicir, cada espazo, segundo a súa realidade e os asientes culturais que teña, se fagan dun xeito barato, que non leve tempo, e directos, non? Eso é un pouco a idea que temos. Non? Me estou explicando ben, non? Entón non sei se queda reflexido con ese exemplo, con esta idea, por exemplo. Eu creo que aí non queda, non se percibe esta idea de diferentes estratos na comunidade cultural, non a representación obvia sempre que se atribúe que representa a comunidade. A relación é que é moi difícil. Sí, que o tema do público é un tema moi abstracto. Por exemplo, falar de estratos de público es que me parece feo ya. Incluso da comunidade. Pero este exemplo do Día das Letras deste ano, que moita xente se incorporou, viuse reflectida, viuse considerada, cando normalmente ficaba fora, ou consideraba que ficaba fora. Pero xa son comunidade cultural. Como? Como ese exemplo xa está recollido en esa comunidade cultural. Sí. O que pasa é que moitas veces se simplifica, que se considera que hai a representación máis tópica e quedan outros estratos, non sei como decir. Claro, é que... Sen ser clasista. E se por solo comunidade, non... A comunidade cultural máis próxima. Bueno, isto explícase despois. O mellor non é o concepto de comunidade cultural. Ten que quedar claro. Non. A partir de prácticas inspiradoras específicas. Seguimos. E xa o seguinte punto está un pouco englobado incluso no cuarto. Sí, é que estaba vendo e decía, porque a outra parece ser, pero hacías de mención específica das creadoras. Eu tamén facíamos referencia tamén
incluso os procesos de comunicación despois tamén, hai moito tipo. Entón, isto creo que o 5 xa está dentro do 4 agora mesmo. Ahora sí. Agora está dentro do 4. Pois quitamos, non? Eu creo que é xa innovador non decir mediación. Porque xa estamos queimando moito. Sí, xa que estamos quitamos. Estamos quitando valor. Sí, porque está no 4. Es horrorosa del Office, que non ten Actuade que me poña repelente. Partires é a flexión do verbo partir, aí non é verbo, entón é a partir, non a partires. É un erro común, mas é a partir. Se non é partir, partires, partirnos, partir de... Como queda? Perdón. A partir. A partir. A partir, non? No 5. Ah, xa estábamos no 5, vale. Joder, vamos. Vale, pero o 4 está, non? Construir o futuro das artes escénicas a partir de encontros colaborativos intersectoriais. Quero dicir, isto agora vendo que sería que a partir deste informe, despois, realmente ir da man para crear cara ao futuro, despois de recibir todo iso, intersectoriais a nivel creadoras e programadoras, porque volver a nombrar todo. Sí, porque pensamos que a terceira pata nunca vai estar neses encontros, pero eu creo que hai que facer forza entre creadoras e programadoras, porque se van da man un da outra, non é o mesmo que yo llevo mi cosa, tú llevas tu cosa, non, eles dous están de acordo, e ir a GADIC con iso, porque senón, eu creo que non facemos forza individualmente. Pero a mellor iso ten que ir despois, non, porque iso nace a partir do estudo, Esa é a miña dúbida que me sai agora. Pero se o vedes claro aquí, deixámoslo aquí. Eu vexo claro aí porque todo iso nace a partir do estudo. Vale, perfecto. Algo, aparte de poñer o punto final aquí? Vale. Algúna cuestión co 5? 6. Buscar un equilibrio entre a oferta e a demanda, algo que saiu moitas veces, a cantidade, que houve formas si son cuantitativas, por espazos, bueno, que hai moita oferta, hai moita, e a demanda, hai demanda, pero non hai tanta demanda para a oferta que hai, etcétera. Entón hai que buscar as formas de equilibrar esa oferta e demanda. A psicología profunda cambiaría, e en vez de buscar un equilibrio entre a oferta e a demanda, poñería buscar un equilibrio entre a demanda e a oferta. E ademais eu acrescentaría algo máis, que non supoña, porque senón o máis fácil é reducir, forzar que se reduza a oferta, que non supoña unha... Sí, o que respete, non sei que... Unha reducción da diversidade, non? Algo deso. Sen que? Sí. Sen merma non existe en galego. Non, é mingua, se mingua. Sí, mingua. Se mingua da capacidade creativa. Pero eu creo que ten que ver da diversidade. Da diversidade, máis que da capacidade creativa. Da diversidade creativa e da atención a que non simplifique o público, que considere que é o único. Creativa activa e de públicos, entón. Claro, diversidade creativa e de públicos. Públicos, poño, ademais, non? Sí, a diversidade de públicos. Claro, porque se non de público, diversidade de público, non de públicos diferentes. Non se mingua a diversidade. Queda raro minguar, porque minguar é de algo físico, non? Sen menoscabo non existe. Mingua tamén. Buscar o equilibrio entre a demanda e a oferta sen mingua da diversidade creativa nen non sei que dos diversos públicos. Porque non minguan os públicos. Se mingua a diversidade creativa... Sí, porque os unificas, pero non se simplifique a idea de... Claro, pero se ti, por exemplo, reduces que exista danza infantil,
ao mellor anulas a posibilidade de que exista un público de danza infantil. Tamén reduces públicos. Tamén reduces público. Pero claro. Pero entendes que sinónimo da diversidade é da diversidade de públicos. Claro, eu creo que sí. Vale, de diversidade. Está ben. Sí, tanto de diversidade artística como diversidade de público, diversidade de público tamén, cantidade, por eso. Renovar, crear ou mellorar as formas de comunicación directa da oferta cultural en funcións de cada espazo. Revalorizar a figura do especialista e críticos culturais. En singular, hai un S aí. Vale. Función. Se falamos de comunicación e estamos nunha xornada falando de públicos, eu creo que espazo ten que ser público. O sea, comunicámonos, o sea, comunicación facémoslo entre persoas, non? E entón, en función dos públicos. Dos públicos. Eu creo que sí, dos espazos. Pero aí era... O sea, é que te me dis, bueno, se eu teño Auditorio de Galicia, comunico desta maneira, ou se teño... Pero dos espazos, non? A Salita non sei que comunico desta outra, non. Porque mellor no Auditorio de Galicia, en Santiago a xente se comunica moi ben por Instagram, e noutros espazos se comunica. Por iso os carteles na porta da igrexa. Pero eso é o público, non determina o espazo. Non determina eu creo, o espazo. Non. Eu vou comunicarme, eu comunico de igual xeito, fago unha cousa nun espazo noutro. Non. Sí. Non. Como que non? Os espazos definen tamén, determinan os espectadores que tes. Hai un perfil dependendo do espazo. Hai sitios onde esa comunicación, se a xente non lee a prensa, porque... Acude a un sitio simplemente por espazo, non para o que lle propós nese espazo. Non, é que estamos intentando cambiar a consideración que é un espazo teatral. Se non temos que volver para atrás, entendes? É outra concepción de espazo teatral. As características do espazo condicionan desde os espectáculos, que ali poden representarse, ata os públicos que poden asistir a ese espectáculo. Tanto en número como en diversidade de públicos. Non quero poñer exemplos porque todos ellos ten na cabeza que non é igual Ferrol que non sei que, nin Muros que non sei canto. Pero a realidade é esa. É dicir que o espazo, a comunicación para unha función no teu espazo non é igual que a comunicación que, por exemplo, fai o García Barbón de Vigo, nin son os mesmos espectáculos, nin siquiera a mesma intención o programar. Pero a ver, pero creo que eu non me comunico co espazo. O sea, a comunicación, cando lanzo unha comunicación como programador, eu digo, a quen quero chegar? Un espectáculo infantil. No García Barbón ou na biblioteca de Benea. Pero vai basado na... Eu quitaría en función de cada espazo e xa está. Sí, eu da oferta cultural. Claro, renovar, crear ou mellorar as formas de comunicación directa da oferta cultural. Vale, non, o que pasa é que como tamén se falou moito da significación do espazo teatral dun xeito diferente, por iso usamos iso. Vale. Non, é de utilizar os medios de comunicación apropiados a cada espazo. Eso está arriba, a significación dos espazos hasta arriba, que usarán os seus mecanismos. E agora estamos... Vale, pois eliminamos... A comunicación debe ser a comunicación cultural en xeral. Manteño entre paréntesis... Salían casi todas as mesas que se recollía que non se sabía a golpe dun clic, que non sabes que na fin de semana é moi difícil en algunhas páxinas web de concellos, aí fallábamos na comunicación, Carlos, que é moi difícil, ao mellor, en cada concello, no que sea, chegar a esa comunicación. Ao mellor a rede galega de teatros tiña que ter un sitio específico para comunicar. Por eso digo, da oferta cultural, significar o espazo, porque en todos os sitios hai que renovar eso. Mesmo, ás veces é complicado mercar unha entrada. De acordo, pero quero dicir, pero eso non o ven determinado a dificultade de que alguén, un posible público, perciba a comunicación, ven da estrategia que fai un programador. O sea, o espazo
non o espazo determina o tipo de espectáculo que lle podes ofrecer, pero ti valo a comunicar a persoa, de persoa a persoa, é dicir, o espazo... Vale, Carlos, pero agora do que estamos falando é de cambiar isto de o dono da programación e o programador, non, estamos falando dun pacto, dunha colaboración e de integrar, bueno, de facer un espazo teatral con un significado que incluso o non público considere que ese espazo é propio, ten que ser así. E me perdí. É que esa comunicación vai a máis alá. Pola significación dos espazos hai un punto específico para Sí, por iso eu iría sinceramente a eliminar iso dos espazos neste punto. Eu creo que xa queda a intención... Renovar, crear ou mellorar a forma de comunicación directa da oferta cultural. Sí. Puxemos que creemos que é importante establecer a figura de especialista e crítica cultural. Sí. Porque antes aparece. Sí, claro. Perdón, Belén. Iba a falar de eso porque se faz mención a eso, bueno, é porque lle das unha importancia preponderante cara ás outras formas de comunicación, ou porque aparece eso e non as outras? Porque nas outras formas de comunicación que aparecen non están de algún xeito, non precisan un impulso por parte das administracións ou entes responsables, digamos así. Por exemplo, iso falábamos de que aparecen en liña pois persoas que por motu propio comentan cada obra de teatro que van ver dun xeito crítico e todo isto. Entón, iso non está na nosa man. Iso nace de poñer en valor determinadas figuras, neste caso, xornalistas con formación para levar adiante a información cultural, e crítico, que é unha figura que xa non é unha profesión, nin é un oficio, nin sequera algo. Por iso, nomeamos iso e non o resto de outras cousas. Eu creo que incluso eso merecería un punto aparte. Separalo de... Sí, para non... Sí, por eso está entre paréntesis, queda raro... Sí. Unha cousa gravísima que isto, bueno, eso é grave, pero gravísima, diría outras. Claro. Entón, eu poñería un punto, o décimo, bueno... Ao lado, porque estás falando de información. Sí. Porque as formas de comunicación directa, dúas das formas sería a figura do especialista e da crítica. Bueno, pero... Por iso iba entre paréntesis que non había moito... Exactamente, falta da. En galego repite esa preposición. Mellor. Vale, sí, non, porque logo é verdade hai outras que non podes controlar, xente que sai pon polo Instagram fantástico espectáculo, corazoncito, é maravilloso, bueno, eso é o que máis nos gusta, de feito. E xente que fai de repente, que fai motu propio críticas de espectáculos que están vendo nas redes e fan, e é fantástico, claro, eu estou moi suscrito a moitas canles desas, para min gusta moito, entón claro, eso tiene, creo que eso ten que ser ademais así, espontáneo, porque é a súa forma, pero realmente case un medio estandarizado non... tamén case os lugares na TVG, etc. Entraría dentro de todo isto, non ir diseccionando a cada cousa. Claro, podes, a hora de presentar isto, non é o mesmo falar con un, pero, por exemplo, as radios municipais que funcionan como un cañón, pois iso, aí hai unha responsabilidade política de que teñan un espazo para a información da oferta cultural. Habría que dicir especialista de que, non? Valorizar a figura da especialista e da crítica. Sí, da especialista en información. En información cultural. En información cultural, claro. Da crítica cultural. E da, bueno, xa poñer cultural no primeiro, a crítica non van ser críticos gastronómicos. Bueno, perfecto. Da crítica. Bueno, habrá os gastronómicos que tamén... Bueno, a gastronomía agora di que a cultura están reclamando ese espazo e razón non lles falta. Sí, creo que va a entrar en la
Vamos a facer comidas en directo. Bueno, de feito, a Academia naceu con vocación de club gastronómico e acabamos isto. Vale. Isto que levou moito tempo do teatro para adolescentes e como era imposible resolvelo, decidimos poñer unha frase que falamos nos da necesidade de detectar que hai programación de adultos e programación infantil, sino xeraron unha programación para adolescentes, que se estudien eso, nin sequera nós, que significa ser adolescente, cales son os seus hábitos, teñen que ter un lugar dentro dos teatros, hai que facer outros espazos. Isto é algo dun tema, pero para moi... Eu creo que non temos as competencias para saber o que é o teatro para adolescentes, hai que darles voz a eles e a especialistas, e creo que puxemos así, está mal redactado, acabo de verlo evidentemente, como crear un lugar de programación para adolescentes con un espazo específico dentro das programacións como garantía de futuro. Non tamén falamos... Porque senón programacións como garantía non é. Vale. Non é unha vírgula, é crear como garantía. Crear? Programacións, vírgula, como garantía de futuro. Crear. Claro. Ou crear como garantía de futuro. Crear como garantía de futuro? Entre comas, entón. Sí. Tendo en conta que esa adolescencia serán os públicos do futuro. Claro, Sí. eso. Dentro das programacións. Un lugar de programación para adolescentes dentro... Un lugar. No, pero aquí... Un lugar dentro das programacións. Un lugar dentro das programacións. Un lugar... Está a programación reiterado. Non. Como atender realmente a un tipo de teatro que implica un outro tipo de cosas que non é simplemente adultos ou infantil. Pois entón un espazo, tira todo iso, crear como garantía de futuro un espazo específico para adolescentes dentro da programación. Claro. Que rápido funciona o teu cerebro, Carlos. É a distancia respecto do texto. O meu non funciona tanto, quedan 2 minutos, Unha especie de das programacións como garantía de futuro. Quita garantía de futuro que Xa puxeches ao comezo. para os adolescentes. E E é mellor para a adolescencia. Para a adolescencia, sí. Adolescencia programada, a ver. 10. E este adrede que as administracións asuman a súa responsabilidade como garantes dos servizos públicos dos que a cultura, igual que a sanidade ou a educación, é parte. Que a cultura, coma, igual. E públicos. Os servizos públicos. Eu aquí teño unha sutileza. Responsabilidade parece que é aquilo de se son responsável asumo e se non son tal, pois que é como unha cousa anexa. Eu creo que é unha obriga legal. A súa obriga. A súa obriga legal, está recollido no corpus legislativo. A obriga, vírgula, non, obriga, vírgula, recollida no corpus legal, non está no estatuto, está nas deputacións. No corpus legal. No corpus legal. E xa son todos. Que non é unha opción, que non é se son riquiños que fan e se non o fan. Non. É que teñen que facer. Como garante dos servizos públicos. O antes dos que a cultura, igual que a sanidade ou a educación, é parte. Eu añadiría parte esencial, pero bueno. Estás empezando todos os puntos cun verbo e aquí non. Asumir. Que é a parte esencial, eu tamén. Non, a ver se aceptades isto. As cláusulas de infinitivo son galegas, entón as administracións asumiren. Asumiren esa administración? 9 crear, 10 as administracións asumiren. Vale. Un pouco arriscado, non? Pero despois verbalmente se les traduce. Isto? Así, Carlos? A súa obriga. Vale. E añadir esencial a parte? Sí, a mí pareceme porque investindo realmente garantindo a cultura aforran dereitos noutras partidas de sanidade e en educación, que iso tamén
explicámoslle lo de viva voz, que senón se poñemos aí, pero co esencial eu creo que... E hasta aquí chegamos. Bueno, perfecto. 10 puntos. Gústame que as administracións... Teis como os 10 mandamentos, Os mandamentos. das Decálogo. Está.